Bueno, quería empezar saudando aos veciños deste país que están na Cámara, pero por caprichos da presidenta, moi poucos veciños van a poder estar nesta Cámara porque terán que pasar Fajardo, a prova do algodón da presidenta. Señor Fajardo, segunda cuestión, me gustaría saudar tamén o consulto. Señor Fajardo, quere, por favor, un momentiño. Agora non hai agora invitados porque o seu grupo foi o primeiro que non pasou lista de invitados. E, polo tanto, se agora non hai... pero bueno, eu teño que contestar porque non hai invitados do seu grupo porque vostedes non quixeron. Pode continuar. Segunda cuestión, me gustaría tamén saudar o conxunto de parlamentarios desta Cámara, pero non podo facelo, non podo, porque a pesar de decir que traballan moito, hai máis de 15 parlamentarios do PP que, como sempre, despois de comer non veñen á Cámara. Tamén hai un parlamentario de Ourense que, por ter amosado aquí un sobre cheo de billetes falsos, que era unha broma, foi expulsado por a anterior presidenta da Cámara en función. Señor Fajardo, chamo a orde por primeira vez. Ese compañeiro non pode estar aquí sendo parlamentario de Ourense e, en cambio, si vostedes permiten que aqueles que se utilizan billetes de 500 reais para beneficiarse, aínda que ese sean de todos, como superdelegado de Ourense, continúen nas súas instalacións como responsables políticos. Por lo tanto, hai dúas varas de medir. Primeiro, para vostedes non lles guste que se fale de corrupción aquí e expulsan a compañeros desta Cámara, pero si a corrupción lle afecta a vostedes e algún dos seus superdelegados está inmerso nun proceso de corrupción, pois non pasa nada e ese non recibe ningún tipo de apercibimento por vostedes. Por lo tanto, hai aquí un tema de absoluta incongruencia política. Pero eu iba a empezar antes disto cunha frase de Jim Morrison, non? Porque habitualmente, cando actuaba, e ás veces infestado de drogas, vostedes están afectados pola droga da mentira, decía que se reunían nun antigo teatro para vivir a súa paixón. Vostedes veñen aquí a este teatro a vivir a paixón da mentira e a fuxir da multitudinaria sabiduría das rúas. Vostedes veñen aquí a dicir cousas que solamente vostedes sinten. E o explico. Despois de escutar o señor Rueda hoxe e haber leído a súa intervención do 2010, teño a sensación de que viven vostedes instalados na mentira, que viven nunha realidade alternativa e que ninguén entende, porque despois de escutar o señor Rueda parece que este país non tivera problemas, que todo se vai a solucionar en base a ese plan que ten vostede, que parece o señor Aníbal do equipo A, que ten para todo un plan, pero o seu plan non está funcionando. O seu plan ten 300.000 parados aí fora. O seu plan ten a un de cada 4 galegos na indixencia. O seu plan ten, por exemplo, que no conxunto do Estado, hoxe mesmo, agora mesmo, se acaben de suicidar un matrimonio de xubilaos por culpa dunha execución hipotecaria. Ese é o seu plan, acabar co país e acabar coa xente do común. E digo que vostedes viven instalados na mentira, e a mentira é perigosa. E eu pensaba que vostedes eran malos gobernantes, incluso que facían a propósito para fastidiar a clase obreira. Pero entendo que ten que ser unha especie de dolencia. Hai un informe da Universidade de Notre Dame que explica claramente como vivir na mentira de forma continua e creerse que é verdade provoca tensión física, tensión muscular. A tensión muscular, como ben dice ese informe, provoca cefaleas. As cefaleas provocan, ademais, inapetencia. E cando non hai apetencia, non hai contacto sexual. E cando non hai contacto sexual, hai irritabilidade que o que lle leva o señor Santalices a votar a un compañeiro por vir aquí a decir unha verdade como ao mundo. Non? Por lo tanto, vostedes deben de deixar de vivir na mentira. Porque fai 4 anos, dixo aquí 4 mentiras moi graves e hoxe continúa coas súas mentiras. Dixo vostede aquí hoxe que iba a facer que se garantida as emerxencias a calquera veciño deste país. Que, gracias ao seu plan, un deses plans, calquera veciño deste país que tuvera unha emerxencia sería atendido nos tempos correctos. E que pasou en Oia en decembro? Cales foron os tempos correctos para que, por culpa da irresponsabilidade dun goberno que privatiza un servicio de emerxencias como as emerxencias aéreas marítimas, provocou a morte dunha percebeira? Eso é responsabilidade da súa incompetencia política e haber privatizado un servicio e tratar de aforrar cartos. Resulta, en primeiro lugar, que non aforraron cartos, que non sale máis caro ese servicio, e ademais que ese servicio ten provocado pola súa deficiente xestión e por ter aforrado cartos á empresa concesionario a morte dunha traballadora. E é tremendamente lamentable que vostede, que ten que coordinar o seu goberno, non haya obligado a responsable de pesca a vir aquí comparecer e explicar cal é a situación. Explicar como por permitirlle unha excepción a esa empresa morreu un traballador deste país. Explicar como esa conselleira eliminou un seguro que permitiría a súa familia ter a día de hoxe unha compensación económica que tampouco vai a ter pola decisión absolutamente inaceptable do seu goberno. Esa é a realidade. E se vostede, ademais, é responsable dese goberno, tería que haber falado da inmediata dimisión
desa conselleira que polas súas políticas ten provocado a morte, como provocan a morte moitas das políticas do Partido Popular que aplica a pies juntillas dende a Unión Europea, o Parlamento do Estado e o Parlamento deste país. Vostedes son sicarios do capital. Vostedes se comportan como sicarios do capital porque aplican as súas recetas e lles dá igual o que pase, e o que pasa neste país é que as súas recetas están a provocar a miseria. E eu pido, por favor, que se explique cal é a situación agora mesmo do salvamento marítimo. Que se nos diga que son esas isocronas. Queda moi ben o de isocronas, pero a isocrona non lle salvou a vida a esta percebeira. Se houbera salvado unha inversión correcta en salvamento marítimo e haber mantido o carácter estrictamente público do salvamento. Non se pode facer negocio cas emerxencias. Non se poden privatizar as emerxencias, porque unha empresa antepón o seu beneficio á súa seguridade. Eu lle pido que nos dé explicación sobre eso. Me fai tamén gracia que vostedes fale de austeridade, porque cando vostedes falan de austeridade, austeridade para outros, non para vostedes. Cando vostedes falan de austeridade, claro, non nos contan que vostedes se poden aplicar austeridade porque despois teñen sobres en B ou sueldos dos que non dan conta do Partido Popular, aparte do sueldo público que reciben na Cámara. Por lo tanto, esa é a realidade. Eu quero saber tamén se hai reparto de sobres no Partido Popular de Galicia e se é así que non lo expliquen. E digo que vostedes falan de austeridade con unha lixereza tremenda porque despois non explican que mentras lle aplican austeridade e lle aplican unha reforma laboral absolutamente criminal os traballadores deste país, se soben o sueldo no conxunto do Partido Popular un 27% durante os últimos 2 anos. Esa é a realidade. Austeridade para outros, non para vostede. E eu sinto auténtica indecencia política ao escutarlle aquí a vostede dicir que vai a falar do traballo das mulleres, da súa capacidade de integrarse no traballo, de conciliar a vida laboral e familiar. Vostedes, o Partido Popular, aprobou unha reforma laboral que condena as mulleres. As condena porque lle reduce dereitos, e reduce dereitos tan sencillos como a conciliación da vida familiar. E eso foron vostedes e os votos do Partido Popular. Por lo tanto, eu xa me empezo a fartar, e apenas levo 2 sesións plenarias escoutando de como vostedes din aquí unha cousa e exercen outra. Eso, en países democráticos, está penado co salirse do goberno. Non se pode plantexar un programa político e facer outra cousa. Pero non se pode estar exercendo unha actividade política totalmente distinta que se ven a expoñer nesta Cámara. Vostede dixo aquí que dentro da austeridade vai a ser capaz de reducir os gastos innecesarios. Pero cando fala de gastos innecesarios non está dicindo a verdade, porque a súa austeridade é eliminar servicios, eliminar sanidade, eliminar atención, eliminar educación. E digo que dixo vostede fai apenas un ano nesta situación, non? Decía, o novo deseño non lle custará máis sociedade, non supará desplazamentos adicionais, e logo que pasa coa eliminación das oficinas do rexistro, non terá menos funcionarios. Solo reduciron 1.137 docentes durante ese tempo. Os mismos servicios, solamente haberá unha reducción drástica dos altos cargos. Como ten vostede cara de vir aquí a decir as mesmas mentiras que fai 4 anos, dicir que non vai haber menos servicios, cando todos sabemos cales foron os recortes, cando todos sabemos cal é a situación da nosa sanidade, que o seu presidente ten que pedir disculpas pola atención de emerxencias nos hospitais? Esa é a realidade. Como pode volver a decir as mesmas mentiras que dixo vostede aquí soi fai apenas 2 anos? E fala de cooperación cos concellos. Bueno, o seu gran logro é haber iniciado o proceso de fusión dun concello con outro. Bueno, non está mal, en 4 anos é un gran avance. Pero non fala vostede da asfixia dos concellos. Non fala vostede de como por as políticas do Partido Popular que están cobrando máis impostos aos veciños, os concellos teñen menos cartos. Como se explica que sen deste periódico histórico onde os veciños dos concellos pagan máis IBI que nunca, pagan máis polas súas basuras, pagan máis polas augas, teñen menos servicios. Como se entende? Ou como se entende que vostede vai a decir que aumenta a cooperación cos concellos, cando esa cooperación con concellos, en realidad, foi a eliminación, por exemplo, do plan concertado ou a reducción das achegas aos concellos para a contratación. Esa é a realidade. Os concellos deste país están asfixiados por a súa ineficaz política. Por qué? Porque vostedes, a pesar de estar cobrando máis impostos que nunca, non están utilizando eses impostos para que os veciños vivan mellor. Están utilizando eses impostos para drenarlos a banca, e fundamentalmente a banca de foro deste país, incluso de fora do Estado. E vostede fala tamén de mellorar a cooperación co Estado e a Unión Europea. Me sorprende que vostede fala que pretende mellorar a cooperación co Estado e a Unión Europea. Vostede fai 4 anos era moi crítico aquí coa xestión que facía o bipartito anterior cun goberno supostamente da mesma cor política. Pero que vostedes trasladaron con mellorar as relacións co Estado e a Unión Europea é unha relación de sumisión absoluta ao que diga Estado e a Unión Europea.
Vostedes, cando van a Madrid e cando van a Bruselas, van cos pantalóns baixados do Conxunto dos Galegos a aceptar o que impoña a señora Merkel e o capitalismo financiero de Europa. Ese é o seu modelo de relación con Europa, de sumisión absoluta, de ninguna sola iniciativa propia como país, de non defender a noso tecido industrial, de non defender a nosos traballadores, a nosos mariscadores, a nosos pescadores. Vostedes solamente se defenden a unha parte de vostedes mesmos e, sobre todo, defenden os intereses da grande banca e do grande capital. Pero tamén quero rematar, porque se me acaba tempo, falando dunha das súas aseveracións, que vostede está aquí para falar de diálogo parlamentario, para falar de cooperación cos grupos. Cal é o modelo de diálogo parlamentario cando non admiten a ironía e expulsan ao compañeiro por decir verdades como a puñas? Moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra a señora Sestallo Doce.